O Concello de Sanxenxo reclama Costas do Estado que substitúa a pasarela de madeira do Paseo de Baltar. A estrutura ten xa 31 anos e atópase nun pésimo estado de conservación. Nós desde o Concello vimos facendo o mantenimiento, cambiando algunha tabla algunha vez e tal, pero é unha pasarela que ten máis de 30 anos, concretamente 31 anos, feitas por o Ministerio de Medio Ambiente naquele momento, por tanto por Costas do Estado, e está nun estado lamentable como vamos a poder comprobar despois. Por lo tanto, estamos aquí para exixirlle á Dirección Xeral de Costas do Estado que canto antes cambien esta pasarela. Martín lamentou que Madrid abortara a intención da Delegación de Costas de Pontevedra de levar adiante a actuación. O rexedor asegurou que había proxectos, recursos económicos e vontade para substituíla. O último que nos dixeron fai unha semana aproximadamente é que desde Madrid non queren cambiar ninguna pasarela nin invertir un euro en Sanxenxo. Eu, como alcalde, reclamolle daqui e exixolle á Dirección Xeral de Costas que teñen que facer en Sanxenxo o que lle corresponde. Posto que Sanxenxo é un dos municipios turísticos máis importantes do norte de España, nos estamos cumplindo con todo o que temos que cumplir para seguir sendo así, e así o vamos a seguir facendo, pero o que non pode ser é que Costas do Estado, que ten as competencias na costa e debe de facer este tipo de cousas, non faga nada. Dende o goberno local recordan que en moitas ocasións asumen tarefas que serían competencia de Costas para garantir a boa imaxe dos seus areais. Por exemplo, encargáronse da reparación dos danos nas praias de Canelas e Areas polos temporais ou do arranxo do muro de lavapanos. E atrévome a dicir máis, nos últimos 5 anos, creo recordar que invertimos máis de 400.000 euros en actuacións que hubo que facer por tema de temporais e outras cousas. Basta xa de non facerlle caso, de non invertir un euro nun municipio que creo que está poñendo a bandeira de Galicia de España no máximo que se pode facer dentro do municipio que somos nós, e non entendemos como non queren invertir un euro en Sanxenxo. O alcalde reivindicou ademais que Baltar é unha xoia pro Concello e destacou que se trata da única praia urbana da ría que conserva as súas dunas.